Os amantes da arte poderán gozar en Cambados dunha exposición histórica para a vila. O escultor cambadés Francisco Leiro volve presentar unha mostra na súa vila 45 anos despois. A exposición Bronce está composta por 45 obras que recollen algunhas das creacións do artista dende 1980 ata a actualidade. E podense atopar, digamos que as maquetas iniciais de outras obras moi coñecidas del, como o Sireno que está en Vigo, na Porta do Sol, o propio Baco que temos aquí en Cambados, ou o Gaiteiro, que está en Ortigueira, e despois combínase tamén con outras pezas moi pequenas e outras grandes, xa coñecidas del, que, bueno, que están a disposición de todo o público de Cambados e que, dende logo, ningún cambadés, ninguna cambadesa se debería perder. A exposición chega a Cambados grazas á insistencia do técnico de cultura José Bamonde e a boa disposición do autor a volver a expoñer na súa vila. Para o Concello é a culminación dun ano de gran nivel cultural en Cambados. A exposición de Leiro que fai é culminar esa aposta decidida nun ano tan bo para a arte en Cambados e, bueno, e lanzarnos outra vez de cara a unha proxección nacional e internacional que nos ve moi ben a Cambados. O Pazo Torrado conta con todas as medidas sanitarias para velar pola seguridade, como limitacións de ocupación, xeles, obrigatoriedade de máscara e unha ruta marcada de entrada a saída. A exposición estará dispoñible ata o 10 de xaneiro. A mostra é unha das poucas actividades culturais que o Concello pode levar a cabo. Debido a restriccións, a Concellería de Cultura viuse obrigada a aprazar todas as súas funcións. A nosa idea é poder retomar as actividades culturais antes posible. Se nos deran algunha boa nova, pois esta semana esperamos a poder facelo pois canto antes posible, incluso a mellor xa na vindeira fin de semana, dependendo dos datos que nos dean, e, bueno, en función tamén dos eventos que teñamos programados. Se a situación o permite, o Concello retomará as actividades culturais aprazadas como os concertos de Chévere, María do Ceo, Cuarteto Caramuxo e as obras de teatro do ciclo de outono.